Ola, que tal? Hoxe temos en Recuncho Gamer a Raúl Santamaría. Que tal? Sou Diego Gordillo, seguimos coa campaña Gamer aquí no Recuncho. Hoxe acompáñanos o número 7 pola provincia de Pontevedra do Partido Popular, Raúl Santamaría, co que pillaremos un dron desde o Microsoft Flight Simulator para dar unha volta por aí por Galicia, sobre todo cos puntos que aparecen mellor representados no xogo, e sobre todo tamén pola contorna onde el máis coñece, que é a zona de Vila García e Ría da Arousa. Ademais, mañá xoves 15 acompañaranos Xurxo Doval do PSDG-PSOE e o venres teremos o desafío final entre os tres entrevistados que tivemos aquí da campaña Gamer, no que se batirán no Sonic, para ver quen pasa máis rápido a primeira fase. Batiránse entre eles, pero logo tamén teñen que ver se superan a Grande Amor e Eric Pazo, que andaban aí moi por arriba. Iso será o venres, acompañado tamén dun resumo da campaña desde o punto de vista de videoxogos. Así que imos agora xa con Raúl Santamaría, que ademais, como sabedes, participa en concursos de televisión, así que imos mantarlle tamén aí un xogo estilo Password, pero para adiviñar videoxogos e personaxes de videoxogos. Estilo Password, non é Password porque non temos dereitos, estilo Password. Agora sí, imos ca entrevista e non te olvides de suscribirte se queres estar pendente de todos os contidos que tenemos aquí no Recuncho. Veña, vai. Que tal, moi boas, Raúl? Hola, moi boas. Un placer terte aquí en Recuncho Gamer. Xa que estás en Recuncho Gamer, tenxo preguntar un pouco pola experiencia gamer que tes. Pois xogas algo un pouco. O tema da Play 4, eu teño a Play 4, o FIFA, o Fornite tamén, pero o FIFA dende moi pequeno. Xogos que empezan por F, pues. Sí, a verdade é que coincide, pero sí, tamén os xogos normalmente deportivos, o baloncesto, a NBA, o xogo de NBA tamén, o Fórmula 1, pero normalmente o FIFA desde moi pequeno con meu irmán. Eu creo que temos todos os anos do FIFA. Claro, isto é unha cosa xeracional, o sea, teu FIFA primeiro, sabes, acordas de cale? Eu diría que debe ser que teñamos 2003, 2004, máis ou menos. O 2003, 2004, vale. O 2002 tamén pode ser. E que aquí un señor Bellenia que eu tivo o primeiro FIFA, que era o 94, que anda por aí, non sei se salía un FIFA 95, pois arriba o primeiro. En fin, que tempos. Sí, é que eu a Play 1 é a primeira máis ou menos que vivín. Logo sí que se xogaba moito máis a Play 2, cando había que poñer para lanzar unha falta o circuliño na portería. Cando recordo a Ronaldinho tamén facendo a intro do xogo. Pois se quitamos a Microsoft, o primeiro que imos ir é o Flight Simulator, que sería pois un xogo de simulación, en principio de avións, pero como que queremos facer, xa que aparece Galicia por aí, de representada. Perfecto. Entón imos ir como do dron, que tamén é máis fácil de pilotar dentro do nivel que ten isto. E eres, que non o dixen, número 10 na lista do... 7. Que non esperaba nin certeza nos datos que se dixeran aquí. 7, pois entón, malo xa que non entres, imagino. Si, deberíamos, pero esperamos a ir gobernando. O noso itinerario co dron leváranos desde Peinador até Rande, pasaremos depois pola zona de Vila García e despois veremos os outros 3 puntos de interese do xogo en Galicia, que como son a Catedral de Santiago, a Torre de Hércules e a Praia das Catedrais. As estradas van a estar ben, os edificios xa veremos. Entón, mira, ese punto de aí, eu creo que xa é Rande. Pero non sei se ti baixas moito por zona Vigo, Río de Vigo, ou queda máis por... A ver, é certo que me queda máis a man que Coruña. Que en Lugo, sobre todo, Vigo sí que coincideme máis. Eu teño problemas de vertixe a cousa destas, eu teño problemas para ir por Rande con coche. Pero parece que sí que hasta bueno, no, de carretera, bueno, sí. Bueno, sí, bueno. A ver, non é cierto, hai un barco por aí que non se está facendo, pero bueno. No se ve el peaje. Peaxe. Queres soltar cuña? Eu dixo, tío, que queres soltar cuña? Queres falar de peaxe? Queres falar de peaxes? Están caros, Eso, hai solucións, hai maneiras de tallalo ou... Eu a quen ten a solución é o Goberno do Estado. Para dicir, os que escoitábamos no debate da Televisión de Galicia que, bueno, prometían a oposición, o señor Besteiro dicía que si gobernaba él, en 2 meses iba a ser gratuita. Eu digo, a ver, o seu xefe é Pedro Sánchez, quen ten a competencia de facelo, e o ministro tamén, tanto Pedro Sánchez como o ministro de Transportes. Entón, que teña que esperar a ser presidente da Xunta e que prevalece ser presidente da Xunta a buscar o beneficio dos galegos e das galegas. A señora Pontón máis o mesmo, dicía que cando ela chegara
os pactos de goberno para ser Pedro Sánchez presidente, cunha das medidas que se iba a levar a cabo era a gratuidade ou a rebaixa das autopistas. Estamos a vivir a máxima subida do último siglo. Así que claro que ten solución, é moi clara. Nos, dende a Xunta de Galicia, pues, imos apretar todo o posible para que se faga canto antes. Esperemos agora que cando volvamos a repetir esa maioría, pois que asuman dunha vez que non ían gobernar, que non lles ia valer para a campaña, e a ver se temos a sorte de, polo menos, se non é gratuita, pois unha rebaixa bastante grande, pero eu creo que están amortizadas de sobra. Entón, de primeiro diríamos que gratuitas. Gratuitas. Eu, claro, no debate tamén comentaban que de que ainda estén sen amortizar, que estén prorrogadas, tamén decía, non sei se apuntou o Besteiro, que claro, que a prórroga, que creo que se lles prorrogou fai uns anos, con goberno de Aznar, creo que era. Correcto. Entón, eu aí, claro, eu routo que ti non sei que... No, sí, a ver, é certo que digo que se pode poñer gratuitas, vamos, nos o pedimos desde a Xunta e parece que os demais partidos o din tamén. Besteiro di que é gratuita que cando el goberne 2 meses como máximo, pois eu digo que cando goberne tamén o Partido Popular, 2 meses máximo, diría eu. Si depende deles, como di Besteiro que pode ser si ele presidente, pois se é presidente Rueda, eu considero que tamén se podería fazer. Se te parecimos para Vilagarcía, que creo que é o seguinte que queda. Sí. Sí, se prefire subir un poquinho máis para arriba, sí, que lo dele de ser Tambo. Non sei se vai sonando un pouco esa ría, que imagino que xa un pouco máis, porque aquelo ten unha pinta de Dogrove da lanzada que día para atrás. Toda a pinta. Sí. Sí, que isto sería a Toxa, non? Eso que a ver sei. Non teño os burros por aí, non? Non sei. O casino, bueno, son casas, claro, estos son pouco en xenérico. Teñen aquí unha serie de casas, non sei se hotel ou spa ou... Sí, ten pinta. Aquí veo unha igrexa con cunchas así na parede, non? Sí, non sei. Por aquí máis ou menos é onde teñen os burros, por aí. Vale. Por aí máis ou menos teñen os burros. Tiñan 4. Claro. Un creo que lle chaman, non sei se un é Rosalía de Castro. Non recordo ben os nomes, pero sí que creo que teñen nomes así de ilustres. Pois, efectivamente, existen uns burros que parece ser que foron os que atoparon as augas termais que había na zona e por iso teñen o recoñecemento por aí. Imos agora xa cara a Illa de Arousa e despois Vilanova e Vilagarcía. Espérate, que hai por aí abaixo? Unha lancha. Sí? Espérate, a ver se... Ai? Non, un coche pola auga. Pero estás facendo aquaplaning. Sí. Pero... Debe estar baixa marea e poden pasar. Pero baixa e debe ser a infraestructura... Atravesa os pilares da ponte, Pero o conducido é moi raro por aí, Sí, na illa non. Igual era a época no que non había ponte, os coches tiñan que probar sorte. Claro, fixeron yo relieve a ponte, pero os coches van polo... Sí, por abaixo. Sí, porque está facendo... Ostras. Sí, mira, ademais se atravesa. Ui. Aí está, quedou sen techo, Non hai túnel. Espera, ahora vai inerxiar. O clásico coche anfibio da illa. Sí, mira, este é o aparcamento da illa, se ve perfectamente de aquí onde están as autocaravanas. Pero eu creo que a foto satélite sí que pilla ben o que está pintado, pero logo, se a rotonda desde arriba, a ver se ven, o pasa que logo relieve xa... Sí. Xa está. Na, ti, por aquí, guíame, párate por onde vexas ti que intese, porque agora aquí sí que me perdí un poquinho, vexas Sí, mira, toda esta é Vilanova. Praia da Sí, do Terrón, todo isto diría que é o Terrón. Esta é a ponte que une con Vilanova, é dicir, co centro da cidade. Diría eu, si o porto de Vilanova, toda a praia das Sinas. Vale. Por aquí debe estar o albergue das Sinas, máis ou menos diría que, mira, este é o aparcamento de Vilanova. Diría que si, este é o albergue das Sinas, por aquí, que nos, a asociación que temos, solemos facer varios proxectos aí, donde esta zona máis ou menos a controlo, toda a praia das Sinas, imos chegando cada vez máis, esta é a zona do Rial. Esa cousa azul que vin antes, cando estive facendo a prova, un poquinho, hai unha mancha azul. Aí... Ou un vertido de bolisfic. Sí. Ou é a Casa dos Pitufos. Sí, bueno, non sei. Bueno, é os cartéis electorais do Partido Popular. Do Partido Popular, vense ben, O señor Rueda pagou bastante aí para... Vilanova é que moi PP, Vale. Vilanova...
E aquí xa estamos chegando a Vilagarcía. Sí, Este é o porto de Vilagarcía, esta é a praia da Compostela. Praia de Compostela, mira, Praia de Compostela, Carril, onde son famosas as ameixas. Vale. Ameixas de Carril, a isla de Cortegada. Este é o islote... Sóname. Sí, está dentro das illas atlánticas e a illa é o parque de Laurel máis grande de Europa. Ostra. Sí, esta unha destas é a Illa do Can. Sí, diría que esta. Chamanlle a Illa do Can porque cando antigamente pois abandonaban aí os cans, cando estaban maiores ou tiñan algún problema, os soltaban aí e marchaban. Hai unha película, non sei se viches, creo que Illa de Cans, creo que é unha de animación, creo que Wes Anderson tal. Que agora o argumento soname, porque era Pois é algo así. Non era por cando eran vellos, senón porque había un tipo de pandemia, sí. parte moi propia cando se tal, pero sí, os non sabía que había unha historia semellante por aquí. Sí, sí. E aquí na Illa de Cortegada pois hai moitísimas. O ano pasado non sei se había un corzo. Ostras, hai unha casa aí. Sí, esa é a casa do que encárgase do mantemento da illa. Ostras, pero iso... Sí, sí. Un saúdo, canto traballo. Sí, sí, e cando baixa a marea podes ir andando desde aquí, desde esta zona de aquí, ata Carril. Vale. É moi famoso que tamén cando está baixa a marea hai moitos xabarís que cruzan, suben ao monte aí, ao monte, van todos os pequeniños, canai. Procesión de xabaríns. E xa entrados en Vilagarcía. Imos baixando, sí. Mira por aquí, máis ou menos por aquí, é o Cino, McDonald's. Vale. Sí, o concello debería estar, mira, este debería ser o concello, este é o Parque de Rabella, este edificio que se ve aquí debería ser o concello. Vale, onde están xustos os iconos. Vale. Sí, ese é o concello, mira, eu non por desvelar moito, pero vivo arredor. Ti velo e dis, vale, está máis ou menos por aí. Sí, cambiar o botellado, pero... Exactamente, sí. E depois así de interese por aquí, pois está, non sei se ve o Parque da Xunqueira, por aquí deberías, mira, isto debe ser Fesdega, o parking de Fesdega, por aquí son todas as obras que está a facer a Xunta de Galicia en saneamento, para a competencia do Concello, pero fai a Xunta, 30 millóns de euros. Por aquí vai haber un novo centro de saúde, mira, o Porto. Ai, mira, aquí isto se ten que ver ben porque é xusto aquí diante do Porto. Mira, aquí todo este solar vacío onde está o icono. Sí. Ahora mismo aí va a ser un centro de saúde. O novo centro de saúde de Vilagarcía se empeza a construir dentro de pouco. Está en licitación o proxecto. Prazos, dicían, non sei si para 2026, 2027 máis ou menos que este terminado. E despois si seguimos por aquí, pois eso, temos Carril. Ahora aquí pois seguimos eso todo Bamio, Catoira, vamos chegar a Catoira, se seguimos continuando, por exemplo, toda a vía do tren, facemos a ruta que fai Renfe. Sí. Esa é calidad o do rápido ou media distancia? Mira, a que vai xusto pola costa é o lento, sí. Este é o que vai máis rápido. Bueno, ten que haber dúas, usan esta, pero bueno, Catoira sempre temos que collela. Sí, pero aquí non está a ponte, está pola que vai o rápido, que xa... Non se ve a ponte, nin as torres do este, onde se fai a Vikinga. Catoira, sí. Sí, pero por aquí subiríamos todo, logo chegaríamos Padrón, bueno, Cesures, Padrón... E xa coa mesma, pois tiramos cara a Santiago de Compostela, onde aí nos espera bastante ben representada a Catedral de Santiago. Entón, se queres metemos un momento no Obradoiro e vémola de preto, porque en principio te estar pero mira, a Catedral se ve perfectamente, Eu queríache, estaba investigando porque sei que me dixeche Fortnite e tal, sei que hai algún mapa que se fixo na Praza do Obradoiro. Que pasa? Que o Fortnite primeiro requiren, creo que, eu aí estou menos posto que corrixime ti, requiren de online ou casa servidores para usar todo isto, entón a infraestructura para montar todo isto é complicado. Pero sí que, lembro que aparte cando comenzamos con Recuncho, fai eso, aí 2020, e que unha das canes que era en Xebre Gamer, que lle mandamos aí un sábado, que andaban facendo un torneo no Obradoiro. E aparte, creo que era un mapa con moito detalle que tiraba bastante do xogo. Baixei ao Obradoiro e facemos unha visita inteira da praza, que así coñece máis xente. O Pazo Raxoi está un pouco... Sí, moderno. Non sei se Goretti aí que fixo. Ese hotel dos Reis Católicos, eso non parece moito hotel, Pero me puxeron un pouco de verde. Sí, para compensar puxeron a árbore aí. Sí, la catedral está ben lograda, Sí, enredí. E aquí sería onde está tamén a árbore esta que pero non parece que se ve. Aí esa árbore onde... Franco, sí. Onde din que si... señalas de espaldas máis ou menos a carreira que tes, a rama que tes pola que estudar. Non sabía. Sí, aquí hai nesta fachada onde está aquí o simboliño máis ou menos. Sí, eu sei que eso... Hai como un árbore que pon matemáticas, ciencias, bioloxía,
e din que se te pos de espaldas e fas co dedo así, máis ou menos, a rama pola que terías que tirar, pero bueno. Pois eu non lle din. Eu tampouco, Vamos un momento para ir pola parte de atrás, porque tamén creo que hai que son praterías, Quintana, nunca sei cal é cal. Si, eu tamén fago moi lío aquí. Aquí, estas escaleras que me sonan. Escaleras, e aquí onde se fan os concertos, moitos concertos aquí. A Alameda, no, Alameda sería hacia esta zona de aquí. Sí, esa de aí. Sí. Alameda está aí con a figura das Marías. O que va aí. Está aí, correcto. Sí, mira, por aquí debe estar. E a Xunta, sabes onde está? Pois mira, a Xunta, nos edificios da Xunta... O Parlamento se dice. O Parlamento, sí. Pero a Xunta sempre... Neste mapa... A ver, vamos a volver a catedral. Vamos a probar en equipo, isto que parece... Pois mira, un lío, desde Alameda se tira. Vamos a ir a Alameda logo. A ver. Alameda é aquí, entón. Estamos aquí a rotonda. Está aquí correcto. O Burriquín, vale. Correcto. Praza Galicia. Sí, seguimos por aquí, mira. Entón, baixando por aí, aí está. Eu creo que é esa cousa verde. Creo que é isto, Creo que é tal, porque aí está a estación de tren abaixo. Sí, este sí, aquí é o Parlamento seguro. É o Parlamento, vale. Sí, aí temos o Parlamento. Eu, aí deben estar debatindo ahora Ana Pontón e Alfonso Rueda. Home, ahora estamos en campaña. A campaña está disolto o Parlamento, pero igual cando colleron as imaxes estaban por aí dentro os dous. Porque Ana Pontón 20 anos leva ixa, Rueda cantos leva? Pois Rueda como presidente ano e medio, máis ou menos. 2 anos, máis ou menos. Leva mitad de ano e medio, 2 anos. Pero o Parlamento estaba antes, Rueda, sí, non? Leva xa, pois mira, como vicepresidente da Xunta, eu creo que mínimo dende... Eu sei que dos que están agora, a que máis tempo leva é Ana Pontón, é a veterana do Parlamento. Sí, cando estaba Ana Pontón era cando a Camela, cando zarpa o amor. Contrastamos dato para facer fact-check e, efectivamente, Pontón entrou en febreiro de 2004 e a canción de Camela foi lanzada en marzo de 2004. Videoclip rodado por Bayona de la Sociedade da Nieve, Mira como cambia o tempo. Sí. E nada, despois Santiago, pois eso, aí o Parlamento, a estación de tren... Aquelo debe ser o Motivos do SAR. Sí, ese blanco de aí. E a mía Gallas por ali, a dereita. Correcto. Vai ser un Gallas con edificios genéricos, porque esas formas non hai que nas modele entre de aquí. Pero bueno, bastante logrado, Sí, hai o parque e todo. Mira, isto é Porto Exterior, creo. Aquí boto chego axuda. Sí, aquí tes que ir a meter Porto Exterior. E por aquí, por esta zona aí estamos xa na... Isto é a Ría da Coruña e aquí estamos Coruña. Mira, por aquí, isto está no Rosais. Que é a praia de Riazor. Non sei que fan estos eólicos aquí no Rosais, que isto non... Es que temos moitos eólicos en Galicia, A verdade que estamos falando de quitalos ou... No, eu creo que temos que mantelos, a ver. Vale. É certo que hai que controlar moito a zona no que están, pero creo que temos unha zona privilexiada para o tema dos eólicos, aproveitar pois a enerxía eólica, ten que notarse moito máis na factura das casas, pero bueno, eu creo que é momento de aproveitar, eu creo que aí este xogo pois non os indica ben porque é imposible que estén aí no medio. No, aparte, espérate, es que isto é San Pedro de Nos, o sea, a zona de San Pedro de Nos, tirando parabéns, o sea que non... Esos tres eólicos non existen, non? Non existen. Sí que hai algún eólico preto de en Sabón, donde está La Voz de Galicia e Inditex, sí que hai algún, pero non é isto, o sea, podrían pensar que os meteran aí tan xuntiños, tal, pero non... Sí, a verdade é que nos en Vilagarcía, pois, no Monte de Xeabre temos molinos. A verdade é que o ves cando vas pola carreteira en coche, diste, non son tan altos, posto preto dun... Sí, no, cando che pillan estos camións que transportan ás veces os... Eso é un metal. Vale, pois mira, temos por aí isto está de Riazor, que maravilla. Esta cousa verde de aquí. Como se te estaba en segunda vez. Digo, sí. Eu, como xa sabes, non son futbolero, a min todas as pullas que me metan de fútbol enfada de vos espectadores, a mí tamén. A min pillame máis cerca o Celta, eu son do Celta, pero bueno, eu son do que di que eu espero que o Depor consiga ascender, ojalá estar en primeira o Depor e o Celta. E se ascende o Lugo, tamén o Lugo. Bueno, o Ferrol tamén está a tope, hasta aquí os datos que podo dar o de fútbol non ten máis. Sí, aí mira que bien se ve aí. Claro, esta está feita, está tamén sí, se ve bien. Pero que buen día hacen el juego, en Coruña non hacen tanto día. No, pero direi, toquei as configuracións para que non sexa tempo real, porque senón... Digo por ter algún cor, que non se fose en blanco e negro todo. Ten estatua que non sei se é que é. Bueno, sí que creo que hai algo con un escudo. Unha pena que teño que ir do móvil ocupado facendo cousas, pero, bueno, sí, logo comparamos. E logo tamén gustoume moito, que debe estar por aquí, mira, que a zona de
De Oleiros. Estuve nun hotel fai pouco. Ah, espera, é Santa Cruz, onde diste? Santa Cruz, vale, non sí, Santa Cruz. Xa sei que me Claro. que me dixo hotel, xa me sei cata. Sí, Santa sí. Cruz, mira, tal e o castelo de Santa Cruz. Ah, eso é o que digo eu, o castelo. Aí está. Que hai unha ponte que une aí... Sí, que aquí non Ah, vai mira, haber ponte, porque aparte ponte peatonal, entón non lle interesa o xogo. Exactamente. Non pode haber coches por debaixo. No, pero eso está moi ben, O castelo está super Sí. mallado. Super perfecto. Despois de quedar chafados, nunca mellor dito, por este castelo, imos rumbo a Mariña Lucese. Ah, mira, aquí, esto. Ai. Sí, eu creo que están xando eso. Está Marea Alta, Sí. para parte de Saúl, claro, desde Marea Alta Claro. non se pode ir tanto. Atravesamos Ui. aquí. Isto xa pode ser... Se gravas aquí un bo plano xa vale para despois de... Hombre, de turismo da Xunta, non? Xa ti paselles aí a factura. Sí. Pero a verdade é que sí que é certo. Temos en Galicia, pois, moitos sitios que eu moitos non os coñezo, pero sí que temos sitios de interese pois nacional que eu recomendo a todo o mundo vir a Galicia, porque temos, vamos, E festas tamén, direi. Claro que estamos en el radio tamén. exactamente, temos o cocido de Lalín a fin de semana, é dicir, en Verín o en Troido, bueno, en Vila García temos a festa da auga en agosto, e despois en verán, a ver, a moita xente, hai un que lle gusta Sanxenxo. O emérito é moi asiduo a visitar Sanxenxo. Gustalle a vela, entón, a ría, eu teño que dicir que a ría da Arousa, para a vela, eu coñezo moitos, traballaba nun hotel, albergábamos os equipos e as seleccións dos países de vela, e dicían que como a ría de Arousa para a vela que non hai outra en toda Europa. Que nun xogo pois este tamén recreada o que o edificio do Concello, as estradas, víamos o Porto perfectamente, a Catedral de Santiago está perfectamente recreada. Eu creo que bastante ben, Pero este xogo é nacional, non? Se agora que eu quixera buscar, por exemplo, Madrid, está en Madrid. Está en Madrid, de feito, por exemplo, hai unhas van actualizando, así que nun pack que houve de Europa, Cádiz lle meteron bastante detalle tamén, porque aparte Cádiz tamén ten unha orografía moi particular e tal. Neste pack, por exemplo, sei que estaba a Sagrada Familia, non sei como de rematada estaba, pero sei que poñen así un pouco en portada e tal. E vou dicir, ti claro, ti estiveches facendo prácticas de dando clase, porque ves que podan ter encaixe de alguma maneira os videoxogos dentro da educación como ferramentas? Por suposto, nos que traballábamos moito ca gamificación, é certo que cada vez a mocidade pois interésalle moito máis, quere xogar a videoxogos, entón pois a través de aí pois hai que buscar un pouco esa motivación do alumnado e facerlo a través de videoxogos, pois hai moitísimas aplicacións que agora se utilizan. Nós tiñamos un profesor, además, que ten unha canle tamén de videoxogos que, como se chamaba, Gamificator, porque ele é Aitor, entonces Gamificator creo que é... Vale, anotamos, porque igual hai que facer aquí un crossover. Sí. Entón, a verdade que traballábamos moito con iso, temas que son de educación física tamén, pois moito para que poidan traballar na casa tamén cos videoxogos, que aprendan a través deles. Eu creo que é unha dinámica moi útil, que se fai un bo uso dos videoxogos e sempre pois eso, respetando o horario, respetando os tempos, pois creo que pode ser moi bo para os mozos e mozas. Agora, esta pregunta estou já facendo a todo o mundo, máis ou menos como me che a resposta, pero coñeces algún videoxogo en galego? Non. Vale. Non hai moitos, é certo que creo que non chegamos a 100, por menos os que son oficiais, pero sí que hai uns pouquiños. Nos últimos 5 anos, xa deses case 100, pois a metade deles son dos últimos 5 anos, pero case todos son de desenvolvementos indies, non son grandes empresas. Entón, claro, non sei eu, tanto para que apareza o galego nos videoxogos, como incluso a propia industria, ou asentar un pouco na industria do videoxogo en Galicia, non sei se tedes alguna visión desde as propostas do Partido Popular ou sobre o tema. Digo porque, por exemplo, hai varias saídas profesionais en a Universidade da Coruña, a comunicación visual está enfocada hacia videoxogos, hai un mestrado, en Vigo hai traducción e colección de videoxogos, pero o problema que teño que se comete aquí é que moita desa xente ao final acaba traballando fora de Sí, eu creo que
a Xunta, sobre todo, bueno, Román, que é o Conselleiro de Educación e Cultura, creo que está facendo un bo traballo, creo que se sacaron, bueno, en 2022 casi 1 millón de euros unha partida para axudas, sí, para o tema do videoxogo. Creo que, bueno, pois hai moitas axudas tamén, porque os que, tanto os youtubers, os que se dedican pois ás redes, a streaming, tamén a maioría teñen que ser autónomos, se está facendo pois un traballo importante para buscar o beneficio dos autónomos, intentar esa cuota cero dende a Xunta de Galicia. Entón creo que é certo que hai que seguir traballando, sobre todo, pois é unha moi boa idea tamén o dos videoxogos en galego. Eu creo que para esos mozos e mozas podan traballar tamén con a nosa lingua, pois é unha oportunidade. Eu creo que, xa digo, son moitas as partidas que se están facendo para os videoxogos, o tema audiovisual, tamén hai concursos destes temas, entón creo que hai que intensificarlo máis. Eu non teño dúbida de que se vai seguir facendo. Eu creo que o apoio da Xunta de Galicia para ademais, creo que cada vez máis, sobre todo co presidente Rueda, se está modernizando o traballo da Xunta de Galicia. Cada vez conta tamén, eu creo que son a mostra de que se aposta pola xente nova para sacar propostas que beneficien estes sectores. Entón eu creo que se está facendo ese traballo e se vai seguir facendo. Claro, eu, tirar tamén un pouco da lingua, porque creo que é unha maneira tamén de, comentando que se mesmos en galegos, tamén vai facer que máis xente que pode seguir facendo traduccións de inglés a castelán ou de outros idiomas, pero tamén hai, creo, non, é un ámbito de normalización, igual que pasou agora co xabarín.ga de todo isto, pois nun ámbito no que tamén estamos cidade. Exactamente, sí, cada vez máis a mocidade interesalle máis, bueno, estar igual que estamos falando agora en galego mentre xogamos a videoxogos, que se poda que o videoxogo, pois eu imagino me quedaría moi ben a voz de Manolo Lama ou Paco González no FIFA falando en galego, ou poñeremos os comentaristas da Televisión de Galicia, por ese non podería faltar máis, claro, os comentaristas da Televisión de Galicia co FIFA, un FIFA galego, ademais xogar pois é un Celta Depor, bueno, ahora co Depor está complicado porque pero no videoxogo podes rampear todo. Exactamente, pois un Celta Depor ou un Depor Ferrol, un Lugo Ferrol, pois poder xogalo cos comentarios en galego. Eu creo que fomentaría moito o uso da lingua, tamén eso, moitos postos de traballo relacionados con iso. Eu creo que hai que darlle aí unha volta. Eu tomo nota, todas estas cosas tomo nota. É certo que son temas novos, que cada vez pois o avance maior, pero eu creo que eso, para eso estamos aquí a xente nova, para querer eso, implementar estas medidas, implementar cada vez máis o tema do videoxogo. Eu creo que é algo moi bo e que pode ser moi educativo. Antes de rematar, e aproveitando a experiencia de Raúl en concursos da tele, imos propoñerle un xogo no que teremos que adiviñar un xogo ou personaxe de videoxogos simplemente dando 3 pistas con unha palabra a cada pista. Todo Mediaset, que? Non te este desembolso. Nada. Entón, entendo que non se pode usar o mesmo campo semántico. Non sei se poden ser usar, por exemplo, estou pensando, se o Street Fighter decir Ryu, eso podría ser, decir un personaxe de tal? Sí. Sí, porque tens que saber que Ryu é de tal. Vale, moi ben, pois xa está. Non o sabía. Vale, xa non vou usar Ryu. Ken? Chun-Li? Vale. Non sei, igual non está. Isto porque isto fixo guionistas de Reconcho Game que non son eu, os outros, algún dos outros, pois xa teño aquí a lista. Comezamos en OK Google, temporizador en 60 segundos. Perfecto, 1 minuto, desde ahora. Fontaneiro. Outro. Nintendo. Mario. Ese. Cartas. Magic. Windows. Escritorio. Buscaminas. Solitario. Ahí estamos, bien. Camiseta. Zelda. Vale. Pokémon. Pikachu. Sí. Bloques. Minecraft. Sí. Coches. Turismo, Gran Turismo. Sí, ese. Canciños. No, fácil esto. Dálmatas. Nintendo. Este é difícil. Outro. Vale. Fútbol. FIFA. Vale, pois fixemos, entraron xusto, está en row, FIFA en row. Ok, Google, gracias. Eran Nintendogs. Nintendogs.
Ok, Google, para, por favor. Non contaba que houvese unha terceira persona na entrevista hoxe. Que era un Crash Bandicoot, que esa non sei Sí. como dice. Vale, e o Angry Birds. Y Crash Bandicoot, ¿cómo se podría decir? Crash Bandicoot. PlayStation, mascota... Sí. Claro, se ti se pillou PlayStation, sí, creo que vale. Vale, pois Sí, esta foi a no. miña. Entón, aquí, vou che borrar eu aquí. Bueno, ben, mira, de camiseta isto podes facer, non? De cousas que non son Sí, sí, camiseta. sí, sí. Por isto, isto entrenase, non? Se entrena moito. Nos para o programa, pois antes de comezar, xa estábamos casi 2 meses antes, practicando todos os días unha hora mínimo entre os tres. Ah, pues sí, perdón, claro. Perdón. Xa quería facer trampas para ver as palabras. No. Vale, pois... Cando digas. Pedimos a Google, cando diga a hora, tal. Ok, Google, temporizador, 60 segundos. Perfecto. 1 minuto. A partir de ya. Fantasmas. Medieval. Comer. Pac-Man. Disparos. Resident Evil. Callejero. Grand Theft Auto. Trucos. Paso. Era GTA. Vale. Ah, pero dicho, Grand Theft Auto. Ah, sí, es sí, verdad, sí, es verdad, está, sí. vale, ok, perdón. Uy, este no sé cuál es, pero vamos a intentar sacarlo. Sí. Material. Plasma. Imán. Péndulo. Acero. Metal Gear Solid. Metal Slug. Metal... Este no lo conozco, pero venga. Sí. Vehículo. Tren. Coger. Avión. Amarillo. Vale, Crazy Taxi. Sí. No nada por vos porque... Es que... Sí. Pero si veo la lista, cada uno iba a tener que ir sacando. Ostras. Así por palabras porque no los conozco. Luego Ok, Google, para. Bueno, Kirby sí, pero Spyro the Dragon no. El dragón, bueno. Banjo Kazooie, tampoco. De aquí dos que salían da lista. Ostras, Pues me mira, está- el Wii Sports sí, Wii Sports sí. el Animal Crossing también, God of Resident War. Evil, God of War, Joder, mala suerte. sí, Fornite, The Sims, Sonic, Candy Crush, me tocaron los complicados. Salió así. Bueno, League of Legends. Aquí, está. Sí, League of Legends, sí. GTA Grand Theft Auto, sí. Sí, claro, yo no- sí. Pero bueno, Crazy Taxi entón entrou. Bueno, nada, pois... Tres. Non sei de que teña máis mérito ás veces dar pistas ou non. Depende da temática, eu creo que depende da temática. Sí. Se é unha temática na que controlo que das pistas, axuda máis porque eso, para dar as pistas, si non coñecer os xogos, pero No, bueno. aparte ti, salvo Nintendo o resto, obviamente Sí, sabíalo sí, porque, sí, porque sí, tal, sí. entón hai que ver coñecemento polos dous, porque por moita pista e tal. Os nosos concursantes reciben este forte aplauso e levan o xogo do programa. Dixen que reciben este forte aplauso, veña. Graciñas. Graciña, Raúl, A ti. Raúl Santa María, moita sorte en todo, tanto en concursos como en campaña, moita forza todo isto, que, bueno, espero que o sofá por lo menos vos serva un pouco de spa. Hombre, de xa tal. facía falta de andar por moitos concellos estos días. Nada, pois eu tomo chaio de anotar as cousas de videoxogos e demais. O levo anotado. E tamén deixo o recadinho tamén para Galego nas redes, porque tamén en YouTube temos aí cousiñas que non, parece que non existimos. Sí, o mesmo opino con eu que, bueno, co tema de Apple, así que... O que Google, que antes que estábamos falando, me decía, gracias, vida mía. E máis me sorprende porque ten catalán, por exemplo, a páxina de Apple, que é como Word parecido, pois ten catalán, pero non ten galego. Tamén habrá que pedirlle. Digo eu. Sí. Pois nada, pois graciña. Grazas. Moito ánimo. Volveremos ver a Raúl este venres no Desafío do Sonic, no que se enfrontará a Daniel Castro Benega e a Xurxo Doval, que teremos mañá aquí no Recuncho en entrevista co Camión e co Overcook. Suscríbete se ainda non estás a Recuncho Gamer para estar pendente destes vídeos e os próximos que veñan.